Imos agora coa información deportiva. Nova xornada para o Rotogal que visita a pista do San Sadurniño. Derbi galego para os boirenses que queren seguir mirando para os primeiros postos do Grupo A. Regresa o voleibol unha fin de semana máis. Nesta ocasión o Rotogal pon rumbo a San Sadurniño, onde se medirá o Intasa. Os dous equipos chegan a este derbi nun bo estado de forma, polo que se agada un partido de nivel e intenso no municipal de San Sadurniño. O Boiro Voleibol chega a esta 21ª xornada no terceiro lugar do Grupo A da División de Prata Nacional e o fai co obxectivo de manter a praza. O conxunto adestrado por Adrián Alves segue en liña ascendente e tras perder 2 xornadas seguidas nos enfrontamentos co Santanderina e Orona, regresou á senda da vitoria ante o Volei Playa Madrid. As sensacións dos boirenses son moi positivas e queren seguir medrando como equipo, soñando mentres as matemáticas o permitan concoarse nos postos que dan acceso á loita polo ascenso. Nesta ocasión, no outro lado da rede estará o Intasa San Sadurniño, quinto clasificado que loita por arrebatarlle o cuarto lugar ao Dumbría. Os coruñeses chegan a esta xornada nun bo estado de forma, xa que veñen impoñerse ao Cid Jovellanos por un traballado 3-1. As aspiracións e as dinámicas dos dous equipos fan presaxiar que no parque verase un derbi igualado e intenso. Isto foi o que se viviu no encontro de ida, que caeu do lado do Boiro por un axustado 3-2. Mañá sábado a 7:30 da tarde veránse as caras novamente en San Sadurniño, na loita por un triunfo clave para seguir na poxa polos primeiros postos do Grupo A.